Bos días. Ui, parece que me Pola fui. mañá. Ai, é dicir, boa xentiña e fóiseme, estáme flicando un pouco isto, espero que non moleste moito, non sei se ve, se o vedes. Patiño, que tal? Moi boa noite. Aquí é de noite, aí non sei. Sí, aquí tamén. É que estaba no outro lado, de repente estaba vendo que me fliquei a imaxe, pero bueno, bueno, di aquí ao xefi que non se ve, debo velo eu, entón estáme así todo o rato, pero bueno, igual toleo. Primeiro de nada, dar as grazas a Secraft, se o pronuncio ben ou non, como novo seguimento que temos. Nada, vamos retomar un pouquiño, outro día estivemos con Iria Bouzas, estivemos falando, bueno, antes de todo, non? Para a xente nova, que nos falamos de altas capacidades, dende a nosa experiencia, non temos moita idea, ou sí ou non, pero bueno, que é simplemente a nosa experiencia e tampouco tomarse todo moi ao pé da letra. Se tedes interese, pois sempre podedes buscar, que estamos na época de internet e por aí hai moita info. Patiño, queres dicir algo antes de comenzar ou... Eu quero dicir que arranques xa, que xa che falei antes, estou moi emocionada. O tema que temos hoxe, de feito non o dixemos porque ainda decidimos hoxe a mañá, así un pouco en plan, boom! É un tema que a min tamén me apetece falar moito. A verdade é que houbérame gustado preparalo. E non está preparado, pero bueno, vamos a confiar un pouco no que temos lido este tempo e tal, porque eu tamén é un tema que me interesa moito e teño lido. Pero bueno, non vamos a decir nada de momento. Vamos a acabar co gran PowerPoint que fixen da outra vez. Pero antes de meternos a acabar o que quedou pendurado do outro programa, outro día, Cociñando con Ciencia, se non me equivoco que era o nome, falounos de Marta Eugenia de la Torre, creo que é. Bueno, pasoume un vídeo de 1 hora e 55 minutos, vin o enteiro, foi moi interesante para min, porque toca un tema do que, bueno, controlo. Eu digo controlo 1%, aínda que estudara ou o que fora, pero, bueno, de xornalismo toca tamén, podese falar de marketing, podese falar tamén bueno, claro, de altas capacidades. Marta Eugenia, o caso este era dos xornalistas que lle facían unha entrevista. Bueno, a entrevista a min non me parece moito, parecía un interrogatorio. De feito, espertou en min moitas emocións, costoume dormir esa noite, jodeume bastante, porque eu tiña festivo aquí e a verdade é que a cabeza empezou a furrular e non foi, bueno, non foi a movida, claro, que non estou contando. Supostamente, neste vídeo, estes dous xornalistas destapan a Marta Eugenia, que a vendían un pouco como a muller máis inteligente de España e tal, e cual. Que pasa? Eu puxeme a ver o vídeo, tampouco quero falar moito del, a verdade, a Eva dixenlle que non facía falla que o vira, que xa mo comera eu, que xa chegou. E fíxome pensar en moitas cousas, porque, bueno, era un interrogatorio, eso non era unha entrevista, bueno, falando supostamente do currículum que ten ela, a Marta Eugenia. Eu non vin o currículum en ningures, a verdade, non podo falar, pero faime gracia porque as 2 horas, bueno, decían que se basaba no currículum dela, que non atopei, e fíxome gracia porque case todo era información sacados de revistas ou de xornais que falaban dela, ou mesmo spot de televisión que fixera e tal. A mí o que me fixo pensar moito foi, como decían, pois como podes, porque lle decían, como certificas a túa superdotación e tal e cual. E a tía decía, pois mira, é que fixeron modo pequena, non sei onde teño esa información, ou ela decía que facía moitísimas cousas, e eu puxeme a pensar, sí que ao día seguinte toda esta emoción, que aínda non sei que emocións eran, non sei se me enfadei un pouco, se me sentín ofendida por o que sexa, se entendín cousas, se non sei, pero que fixen? O día seguinte fixen un listado de cousas que fixera eu na miña vida. No primeiro listado, faltame cousas por fixen 204, 5 teño aquí apuntadas, de cousas que fixen entre cursos, traballos ou proxectos.
Claro, o que me queda en positivo dese vídeo é que sí que con esto das altas capacidades deime conta que xeralmente podemos facer incluso máis cousas que a persoa normal, normopensante, como lle chama algunha xente, neurotípico, que sexa, pero non fun tan consciente de toda o groso que teño feito case 39 anos de vida que teño. Fun como moi consciente e por iso dixen, joder, vou apuntar e mirei currículums antigos e tal, dime conta tamén de, pois, que diferencia é o que teño apuntado aquí por exemplo, o meu currículum en LinkedIn, que teño 5 cousas postas ou a pouco máis, teño moi pouca cousa posta, por que descarto cousas, porque faz currículums un pouco máis adaptados para un sitio ou outro, e que, claro, eu aquí teño seis follas, esos son frases. Se eu teño que facer un currículum, máis de 2 follas non podes facer. Entón, fíxome pensar moito nesto, e nada, quero dicirvos que se queredes decide un número do 1 ao 205, eu ao final do directo de hoxe leovos que corresponde, que liña corresponde a estas todas as cousas que fixen, vale? Di a Lovera Today, síndrome da impostora, quizáis sí, supostamente eso, dáse máis a síndrome da impostora en mulleres, e nas altas capacidades vese que moito máis. Eu, entre síndrome da impostora, sí, por exemplo, hai un traballo que non teño posto no meu currículum, eso non quere decir que eu non fixera ese currículum, ou seja, ese traballo, pero eu non estiven a gusto nese traballo, por exemplo, entón non o poño, pero claro, non se ve que teño a mellor experiencia neso. Ou cursos que non me acordaba eu mesma de que o fixera. Era como, hostia, sí, o ver o currículum e decir, hostia, pois sí, fixen isto, e acórdome porque por este tipo e tal, e porque todos eran uns pelotas, é do que me acordo, do que me lembro. Pero, bueno, eso, se queredes, podes deixar un número do 1 ao 205 e eu leo o que teño apuntado nese número de todas as cousas que fixen na miña vida. E nada, vamos a seguir. Outro día falábamos moito deste libro, penso demasiado. Bueno, non sei ben. De intercoller o meu. Vamos a acabar, porque xa que fixemos a PowerPoint outra vez, que daba nada. Bueno, faláramos de como temos que a xente con altas capacidades moitas, temos que a xente normopensante ou a xente neurotípica poden filtrar, teñen automáticamente os estímulos, entón está sonando mellor a tele e non lle molesta. Aí estemos. Ai, os dous non, estou sacando outro. Que é un libro, non sei, eu digo, se queredes coñecerme, ledes ese libro, creo que me resume en todo, flipante. E nada, falábamos deso e como nas altas capacidades recibes tantos estímulos que non tes que facer un esforzo moi grande por non facerlle caso aos estímulos. Entón, como que satura moito e tal e cual, e comentaba no outro día. Bueno, creo que vai ser o último PowerPoint que faga, tamén vos lo digo. Foi como experiencia, estuvo ben, pero bueno. Tamén o de facer cas frases é porque a min se me leen as cousas non me entero, o meu cerebro marcha. Eu non podo estar que alguén me lea algo porque non son capaz de prestar atención. Non? Bueno, falaba no libro este de Christelle Peticolín, Pienso demasiado, nos chamámoslle a semana pasada Cabilo de máis, por eso de que pensamos e cavilamos e imos máis alá. E din, os supereficientes mentais captan moitos máis dos elementos que xeralmente son inconscientes para os demais, son sensibles ao teu comportamento, ás túas palabras, á expresión da túa face, ao que pasa no entorno. Moi susceptibles, vense doadamente feridos polas críticas, os reproches, as mofas ou as segundas intencións dos seus interlocutores que captan instintivamente. A min, non sei a ti, Eva, pero eu outro día no curro, no pasillo, así no corredor, saudei a unha persona que estaba lonxe, e despois máis tarde vina e dixen, que che pasa? Dime, por qué? Digo, notei que algo pasa. E despois dime, es meiga, es bruxa, non? Por que sabes? Dis, bueno, sei non sei. Eva, tú isto como levas? Eu, parte do meu superpoder ler as persoas. Teño cada día máis claro que podo percibir todo o seu estado de ánimo, o que pasa,
esa incomodidade a veces é bastante molesto. Era mellor non lelos. O que hai que ler. Sí, bueno, ás veces é que tamén dis, joder, a ver se me estuve eu comendo a cabeza ou eu acórdome de antes de chegar ao mellor do curro e decir, hostia, se non sei, unha chorrada, que moves un vaso que non é teu porque tes medo que se caia ou que sexa, e despois xa dis, é que o mellor esa persona, ese xesto que fixo, ao mellor pareceulle mal e tal, alégrome que xa non o fago, pero é verdad que tamén, non sei se hai, isto é un pouco teoría, non, ese medo ao rexeite que moitas veces teñen a xente con altas capacidades por notar estas cousas, non? É dicir, aínda que ti intentes facer o masking que chaman o de por a careta, que a careta ponmola todas, non? Pero por esa careta e que non se nota as cousas ou eso, ou notar que a xente te rexeita de algún xeito sutil, porque ademais o mellor nin ti és consciente porque és diferente, nin a outra xente nota, parece que cheiran, non? Que te cheiran rara. Eu acordome tamén nun curro que entrei e díxome un colega, que despois xa foi colega e tal, díxome, non, tú cando entraches a rara esa. A rara esa. Eu decía, bueno, nese momento tiña o cabelo de cor verde e claro, o primeiro que pensaba era, pois será por isto. Eu daquelas non sabía nada das altas capacidades, nin hostias. Pero sí, é rariña, é especial, non? Que a Eva gustalle máis decir, son especial, non? Aí vai a autoestima. Se dis son rara, autoestima un pouco floxa. Se non, son especial. Eu son especial e maravillosa. A min dinme máis o de que son unha personaxe, pero claro, a miña coiraza esa é eso que se ve sempre máis en min, non? Unha tipa moi paxareira, moita risa, incluso cunha apariencia, diría que superficial. Por iso dicía que estou emocionada por este programa, porque podo enseñar outra parte, non? Non tan superficial. Bueno, a min non me parece superficial, a verdade sí, eu penso que Eva é unha personaxe en si mesma, pero dende o bon sentido, é teatro puro, ou sexa, teatro vivo. E a min, non, en serio, flípame, flípame. Sí, é super graciosa tamén, non sei como non te fichan na TVG e quedamos na lobeira sen a patiña, a verdad. Pero bueno, no caso, bueno, ponnos outro... Bueno, seguimos lendo, entón. Zarandeados polos cambios de humor, viven nunha montaña rusa que fluctúa entre a ansiedade, os accesos de ira e os momentos depresivos, mas tamén son capaces de entusiasmarse, de surfear polas ondas da euforia e sentir momentos de pura felicidade. A hipersensibilidade tralle moitos problemas, porque na nosa sociedade a xente sensible moi emotiva soen ser considerados como xente feble, inmaturos, impulsivos e, polo tanto, forzosamente infantís, parvos e reflexivos. Bueno, eu reivindico o ser infantil, a verdad. Eu tamén, iba a decir xusto. Viña eu pensando, cando viña, non? Dicía eu, esa ingenuidade, eu son moi ingenua, e o ser idealistas, e ese andar detrás das utopías, que eu creo que nos caracteriza, é moi característico da infancia. Eu sempre me dicían, xa madurarás. Eu creo que madurei, pero esa parte sigo a tendo. Eu tamén reivindico o ser infantil e seguir xogando, fantaseando, como se foses unha nena. Sí, a mí tamén por eso tamén parecía interesante facer o programa, porque é verdad que as redes uso moito para, pois, tema de audiovisuais, para dar visibilidade ao traballo. Antes igual deixábame, cando non había tanta xente nas redes, pois deixaba cousas un pouco máis persoais ao final, pero bueno, tamén quería dar un pouco a miña personalidade, a ver, que me poño nerviosa e ao final tamén afecta e tal e cual o facer o programa, pero mostrar a Judith, que é o meu nome, non Xudith, que a xente coñéceme por Xudith, non? Porque sí que usei ese pseudónimo por tema de galeguizalo, pero son Judith. Eu no núcleo duro son Judith e a xente non ten nin idea como son. E de feito, dinche, que tú pareces xa dende fora como unha coraza ou non sei que, bla, bla, bla. E no fondo despois xa pensei, pero cando estou con xente super cómoda,
deixome levar e son super payasa, encántame, super infantil. Nada, outro día puña alguén en Twitter, non, de que cousas lle facían parar o cerebro, bueno, decía que camiñar non, a min sí que me gusta, pero sí é verdad que o cerebro funciona, pero que lle gustaba xogar como o tenis. Eu dicía, pois por eso me gusta a min xogar nunha piscina con unha pelotiña. A que me pasen todo o rato, podo estar horas só facendo eso. É verdad que non penso cando fago eso. A xente cansa de min, os meus pais, sabes, turnanse ás veces, sabes, e jódense porque o socorrista non che deixa xogar ca pelotiña, e dis, joder, non hai ninguén na piscina, déxeme xogar ca pelotiña. Pero claro, non axuda a ter un corpo de 39 anos case, sabes, que como non es demasiado maior para xogar con a pelotiña, pois venme ben, sabes. A ver, temos por aquí un comentario xa de Madia Levo, traballar con cativos de opcións de seguir sendo infantil e non parecer raro. Di o xefi, moi de acordo, xogar con nenos, por exemplo, permíteche volver xogar sen que che sinalen por raro. Pero temos que reivindicar o poder facer o parvo. A ver, Madia Levo, ás veces eu xogo a ser máis infantil que a eles gañándolles no seu terreo. Pois me ven. Pero temos que non nos importe, non? Orugrita GZ, boa noite, non hai que perder esa parte innata. É verdad que tamén din, non, que coa educación tamén vamos perdendo o xogar ca creatividade, bla, bla. Eu cos nenos non teño, dábame moito medo, tampouco xogaba moito con eles, pero é verdade que se non me presionas, isto de tes que coñecer ao meu neno porque sí, se non me presionas, estou con rapaces e tal e cual, empezo a facer o parvo, e igual, o sea, o parvo non, pois deixarme levar e podo pasar ben con cativos, pero, bueno, se non me forzan a este rollo socialización forzado, non? Patiño, que despois non deixo falar eu a Patiño co que fala Patiño. Despois xa rállome. Sempre hai quen fale máis ca unha. Non, ese tema de... A mí non me gustan os nenos, vai por diante. Teño dúas cousas que pasan na vida. Nunca me gustou moito xogar con elas, precisamente porque son túas. E eu poño má altura. Sabes? Que me poño a colorear, e se estou coloreando de amarelo, pois esperas que acabe. Entonces, non mo quitas. E os nenos quítanxo. Eso recórdame o brao pasado, aquí en Madrid, agosto, horrible, e fomos a unha expo de dinosaurios. E claro, como era agosto non había ninguén, casi non había cativos, nin nada. Bueno, píxome facer o gilipollas grabando como cos dinosaurios, tal, e había un momento que podías colorear e tal. E a persoa con que fun, fixo así rápido, coa cera, tras, e feito, a calcomanía. Eu funcheme aí cun lapicero, aí, e cando tal vin para atrás, unha nena esperando para facer eu. Claro, teño que ceder a nena ao sitio. Claro, é como o pai tamén mirándome en plan de tú que estás ocupando unha cadeira que pode ser para un cativo. E dis, joder, tamén teño dereito, non? Pero bueno, apureime, pero non fun tan perfeccionista, bueno, sí que fun, pero deixelle prontiño. Que pasa aquí? Isto que é? Temos por aí alguén de Facebook. Un usuario de Facebook. Que sei, dixía, o mellor é spam. Eu, se alguén quere un cativo, alugou un por tempadas, posibilidade de compra tamén, non se admiten devolucións. Eu non... Eu estou ben, como estou. Non teño intención. Se quixera, xa tivera, non? Eu xa estou na adolescencia, xa non quero volver atrás. Unha etapa tamén moi guai, moi idealista. Aí me quero ver eu. Pero eu ainda son así. Eu sigo sendo, en moitas cousas, aquela do instituto. Sí, reivindico eso. Pois ben. Vale, perfecto. Dichesme a mente. Hipersensibilidade, 3 xulgados, criticados, avergoñados por como son estes hipersensibles soen ter, obviamente, unha imaxe deplorable de si mesmos. É frecuente que os supereficientes é como lle chama a Petit Colín a xente con altas capacidades, ou superdotados, se sintan culpáveis do mal funcionamento do mundo pola súa propia pasividade. Bueno, aquí temos dúas cousas. O rollo dictador que levamos dentro, non? No meu caso existe, xa o estou controlando un pouco, pero existe, e despois xa
o que comentaba de sentirse mal, non? Que falan de xente con altas capacidades que de repente sae unha guerra e sentirse culpables porque que podes facer por este tema, non? Que podes facer ti, non? A min pásame, cando vexo xente dormindo na rúa, síntome mal, pregúntome que podo facer, claro, tens que facer un exercicio de, joder, non podes axudar a todo o mundo, ou ás veces colaboras con algunha ONG ou o que sexa, pero como sempre é insuficiente, non? Cando ves estas cousas, ou pásame ás veces evitar ir a un sitio porque sei que vou ver algo joder, porque o sufres, non? Pero bueno, eso, bueno, é bastante común, polo que teño entendido. E despois xa tamén temos, se és hipersensible, posiblemente és unha persoa protectora, altruísta e cálida nas túas relacións. Contigo mesmo és exixente, sempre disposto a cuestionarte e moi capaz de autocrítica, a forza da túa intelixencia reside na túa apertura de miras, na curiosidade, no humor e nunha inocencia tan refrescante como creativa. Finalmente, o teu sentido de xustiza e a túa rectitude, integridade e autenticidade non ten parangón. Canto antes aceptes como és, antes aprenderás a controlar a túa maravillosa sensibilidade. Maravilloso, puxen. Bueno, eu isto tamén estou bastante de acordo. De feito, eu sei que son bastante inxenua, moitas veces, di inocente neste caso, super inxenua. Que dis, que son cando dis destas cousas que con Abu ter eu altas capacidades, son parva, se non me dera conta desto. Non? E a inocencia teño. E creo que está moi ligado ao que vamos a falar despois ao tema este que temos tan maravilloso bueno, vou deixar en maravilloso. Eu quería anotar que eu non me sinto... Igual me sentín inferior na adolescencia. Eu nunca me sentín moi inferior. Pero, en xeral, diría que me sinto superior ao resto das persoas. Nese sentido da xustiza e nesa capacidade de ver a sociedade nun conxunto, ou que o falaremos nun programa, que falaremos sobre o traballo, de ver unha empresa dunha forma global. Nese sentido, síntome superior, pero non superior de os demais son parvos e eu non teño esa arrogancia. Pero sí, eu estou moi contenta de ser como son. Cada día máis, sí. Porque esta mensaxe eu xa lle quero dar a todo o mundo que teña, que sempre te din, é que és parva. Ui, mira, é que... Ai, desde logo és como unha nena. Pois non te deches conta que se rían de vos? Cousas destas. Ou a xente que conta mentiras. Imagina, eu vou poñer un exemplo. Uns veciños unha vez contáronme que tiñan unha casa na beira da praia. Eu, que ben, que sorte e tal. E cheguei á casa, un día falando, dime o meu home, que van ter, home, esa casa era dos avós, e ao final, é de todos os netos, e... Digo, pois eles dixeron que era deles. É que és parva. Mira, a min dame igual, sabes? Como se... Quer dicir, como se estando ocupas. A min se mo dixeron, eu creo, e non me fai sentir que me trataron de parva. Digo, parvos serán eles por dicir unha mentira. É dicir, esa sensación na que non teño ese punto de as parva. Non, parvo serás ti. Digo. Xa, porque tú tes unha autoestima sana, xa falamos noutro programa, que penso, non? E no meu caso non. Eu estou traballando agora a autoestima e, por exemplo, facer esta listaxe de cousas que fixen foi como un pouco date conta, amiga, date conta, sabes, en plan. Pero sí... Pero é que a autoestima, tala traballando agora, hai que traballala toda a vida. Todo o mundo, non só nós. Hai que traballala, e ti todos os días, cando pasan estas cousas, e di, pois és parva, dis. Pois non son parva. A min que máis me dá de quen é a casa? Como eso, 1000 cousas, ou a xente que che di, gano 3000 euros, que sorte, que vai ganar hoxe nesa empresa? Pero aparecenlle no banco? Non. Daquela parva son eu? Non. Non. Xa, claro, é a forma de velo, a verdade.
Eu ás veces tamén, a miña parella, a verdade é que ten unha autoestima moi sana, ás veces entro nese bucle un pouco de se esta persoa, mira, con todo o que estás facendo, se esa persona lle parece mal, que lle den polo cu. E agora doume conta e digo, hostia, sí, estaba xa, o meu cerebro xa iba hacia a ese medio rexeite que teño, a toda esta merda de como que eso, por eso estou traballando agora a autoestima. E por eso tamén fago o programa e todo, para decir, bueno, non teño que esconderme, nin me apetece, sego sen saír moito do armario, a media sego, pero bueno, aí vamos. A ver, o xefe dixen, quere saber o 33, vale, da lista que teño de 200 cousas que fixen na miña Recórdalle pois vida, que entraron o o 3, número. eso, podedes por un número do fixen dixen ao principio que fixen un listado de todo o que fixen na miña vida entre cursos, traballos e proxectos, e teño 205 e habrá máis. Entón, se poñedes un número, eu despois xa leo vos que teño nese número, así, por facer algo, eu que sei, por meter un pouco de misterio po final. Eu quero o 199. Vale, apunto. Apunta. Apunta aí o 199 para min. Me gusta moito o 199. Vale, xa, é que o teño aquí, xa vin. E despois, para pechar esta, o PowerPoint esta presentación esta do outro día, ponme a seguinte xa. Tamén, bueno, algún día falaremos do sentido da xustiza, que creo que é superimportante. O que nos fai tamén moi toca ovarios e toca ovos ás veces, sabes? Falaremos algún día. E que puña para pechar esta parte, que era de outro programa, pero non nos deu tempo. Sen embargo, tentemos imaginar un mundo sen a expresión desta sensibilidade exacerbada. Que sería da humanidade sen a súa capacidade de indignarse para revolverse sen ese entusiasmo completamente tolo e contagioso. O hipersensible é un auténtico contrapoder. Eu ás veces tamén penso que, non sei se o contei aquí algunha vez, xa podes quitar a presentación. Grazas, Fran. Que ás veces ves a sociedade non como se fora un barco, non? E no barco ali arriba, o que va co catalexo, como se chame, pois di, terra a vista, pero claro, só ve el. Que o vexo moitas veces como xente de ciencias, das artes, ou, bueno, xente que se anticipa do que vai pasar, que hai casos na sociedade, a mansalva coñecemos, non? Claro, digo, joder, esa persoa di, terra a vista, e os de abaixo, pois hai quen se fía, non? Xente máis progresista ou mellor, fíase do que di esa persona, xente non se fiará, pero di, bueno, eu confío no que di a palabra desta persoa e hai terra. E outros, que tamén están no barco, din, eu non me fío, vamos a ir, ou fíome, pero non quero chegar á terra, vai mellor no barco, vou ir un pouco máis lento. Como a sociedade vai paseniñamente avanzando en certas cousas. E creo que moitas veces vemos tamén casos de moita xente que revoluciona as cousas, que ter altas capacidades ou superdotación, non xa falamos mil veces, non tes que ser un xenio, non tes, ao revés, non tens nin por que selo, non tes que ser nada. Pero moitas veces como que se exixe ese rollo de tes que facer algo importante, senón non. De feito, non sei se o comentei, non? Pero decían que Estados Unidos un dos que máis cociente intelectual tiña, o tipo tiña unha granxa, e de feito el tiña teoremas de ciencias ou non sei que, pero non llas aceptaban porque non tiña un título, montou unha fundación, el feliz na súa granxa, ca súa fundación, facendo as súas cousas. Non contrastei a información, vamos, escoiteno por aí, e agora solto aquí, quen este interesado que o busque, ou que o vaya a destapar, que o mellor non é, non ten superdotación, pode ser. O tema do que queremos falar hoxe, xa dixemos, non o preparamos, a verdad, porque foi así un pouco todo, foi decidido hoxe. Non dixas, que despois non se nota. Sí, bueno, pero non, a mí gustame decilo, non está preparado, pero non por se sae mal, é porque antes sería así, digo porque, non me tomades tal, porque a mellor sae mal, eu xa me rallo de que vai sair mal, non. Digo no sentido de confianza, de decir, joder, xa lemos desto bastante, xa falamos bastante desto. Falamos moito entre nós. Sí, podemos soltarnos na cámara e falar desto, porque vamos falar da nosa propia experiencia.
outro dos temas que fala no Pienso demasiado, cabilo demais, é a hiperempatía. É dicir, isto é unha cousa que, según hai moitas, non acaba de haber unha definición super básica de, ou seja, mira, xa nos jodeu o hype. Hoxe falamos de empatía e narcisismo, sí, narcisismo. A empatía. Claro, por exemplo, cando unha das cousas que me serviu de saber o das altas capacidades foi ver o tema de empatía, porque, como decimos noutros programas, tú pensas que todo o mundo pensa, sinte, ten a mesma empatía que a ti. Claro, a ver, ia no título. Bueno, que xa o puxo el. Vale, non vira do título. Tan lista non serei se non me entero destas cousas. Pero bueno. Que vai ser. No, o tema da empatía, eu vivín moitos anos, é unha desgracia. E aí onde diste, tan lista non serei. Eu vivín moitos anos pensando que a xente tiña esa empatía, pero non a querían usar. E non é certo. Hai niveis de empatía que non ten todo o mundo. Nin falta lle fan. Tamén vos lo digo, É unha desgracia como outra calquera, certos niveis de empatía. E, de todas formas, a psicoloxía xa di que tendemos a pensar que os demais pensan como a nós, actuarían como a nós. Quero dicir, iso é así para todo o mundo. E eu isto, desde que o sei, por exemplo, eu son moi confiada, pero xa tomei unha decisión. Eu vou desconfiar de quen desconfía. Porque o que desconfía é porque pensa que ti podes actuar como a él, á traición. Fuera. Unha cousa curiosa que lía de que a xente neurotípica, bueno, isto xa falamos, non? O da transparencia, non? Eu sou unha persona bastante transparente, non teño problemas a decir, bueno, pois teñolle medo a isto, ou, bueno, eu sou moi perfeccionista. O sea, xa non teño medo a decir as merdas que teño. Se le pensa o ladrón que todos son a súa condición, aproveito para saudar a Luz de Tea. Hola, querida. Benvida. Falaban eso, como a xente neurotípica nun libro puña como que é mellor que non lle digas esas cousas porque como tenden a esconder as súas malas cousas, ou non son conscientes, non sei. Cando tú dis unha cousa que tes mala, eles desconfían máis porque como se está contando que é así, imagínate o que hai por detrás, non? Por iso moitas veces digo que somos tan transparentes que non se ve a auga, eso se ve o fondo, a pedra, non? Eso sí que me parece curioso, porque a mí eu son unha persona que a mínima eu podo falar aquí das miñas merdas e non pasa nada, non? Simplemente contando, pois mira, eu teño medo ao rexeito, pois está. Nin o digo por ser víctima, porque non, porque tamén cando estou falando é porque xa o teño procesado, senón non podería falar del. Non, nin por facerme a víctima, nin por, non sei, pois falo porque é verdade, porque son así, bueno, son demasiado transparente. Eso parece ser que na vida é como, se é tan así, imagínate o que hai detrás, o que agocha, non? Bueno, é o que hai. Entón, eso, cando lees moito de altas capacidades, eso, que non hai aínda, hai como moita, non hai consenso, non, no que significa altas capacidades, superdotación, e de feito, eu fixen por aí tamén cando me poño en plan curiosidade, pregunto en moitos grupos de altas capacidades, e unha das cousas que preguntei fai pouco é sobre o tema de se é posible ter unha, é dicir, altas capacidades ou superdotación e ser narcisista ou ser altas capacidades e psicopatía, tener unha psicopatía, non? E hai xente que depende como, a xente de altas capacidades sí que hai unha cousa que ten que a min eu fago e tamén me pon moi nerviosa no fondo, que somos moi de matices. Sempre estamos vendo o puto matiz por todos lados. E a verdade é que eu xa intento calarme moitas veces, xa estou co matiz, non. Pero é verdade que hai xente que considera, porque tú cando empezas a ler de altas capacidades, superdotación e non sei que, parecen seres de luz. Non, somos todos seres de luz. E claro, cando empezas a ler de narcisismo e psicopatía, que non son o mesmo, vale? Como que dis, é posible ter un alto cociente intelectual
ter ou narcisismo ou psicopatía. Bueno, pois hai xente que pensa que non é posible, é dicir, non considera unha persoa con discapacidade de superdotación se non ten empatía. E hai xente que sí. E hai xente que mesmo fala que no caso da psicopatía e unhas altas capacidades pode ser unha doble excepcionalidade. Por exemplo, a mí pareceme un pouco romántico, idealista, pensar que non podes, que unha persoa das capacidades de superdotación non pode ser psicópata ou non pode ser narcisista, sinceramente. Eu, a primeira vez que ti e eu falamos disto, eu xa tiña a miña teoría na cabeza que nunca lle dixera a nadie, ao gato, ao mellor, é que para min as persoas narcisistas teñen empatía. Eu dixen, a primeira vez que falamos xa xo dixen, eu creo que si teñen empatía, porque para manipular hai que ser capaz de poñerse no lugar da outra persoa e saber como vai reaccionar. E daquela, para min, sí, intelixencia e narcisismo xuntos son unha bomba terrible. Falámoslo hai pouco, no que eu dicía. Eu teño esa capacidade de ler as persoas e de saber como se sinten cando as trato, non é que me poña unha persoa diante. Daquela, eu se quixese lastimar a maioría da xente que teño un contacto estreito, se a quixese lastimar ou manipular, eu sei como podería facelo. Estou segura que se falábamolo, ao mellor medras nun ambiente diferente ao que eu medrei, incluso nunha familia pois narcisista, porque é algo que se dá así moito no núcleo familiar, eu sería unha narcisista de primeira, pero destas chungas. Estou segura que teñen, que é unha cuestión de empatía. Claro, bueno, non que está o Michu por aí facendo as súas. El ten que sair no programa. O que non falamos é do tema de, bueno, cando falamos de psicopatía e narcisismo, Se non xa xun. escoitado ou non? Mira, fixo maxia e apareceu ao outro lado. Ves como é meiga? Non sei quen lle dixo, tiña razón. Escoitadesme? Estaba muteada, que me muteou? Bueno, agora está muteada, porque xa é o gato. Bueno, que o que quería falar, psicopatía e narcisismo, nós comentámoslo aquí moi de taberna, cada un que se informe como queira na casa. Vale, se me escoita agora. Psicopatía, vense a decir que hai unha parte xenética, é dicir, o teu cerebro, bueno, eu lín por aí que mesmo a amígdala pode ser máis pequena, tal e cual. A psicopatía implica narcisismo, pero o narcisismo non implica psicopatía. E o narcisismo, como que a psicopatía se nace, non? Nácese, e o narcisismo se fai. O ter algún tipo de tal, pois, de feito, falase de que no narcisismo a autoestima é, pois, que non existe, pero como que non existe. É dicir, que está tan rota totalmente, non? E a min, pois estas cousas que digo eu son parva. Eu se non veño a saber ou das altas capacidades, nunca me daría conta de que o meu nivel de empatía é máis alto do normal e non sabía que existía xente sen empatía. No caso que tú dis de que teñen empatía, na psicopatía tense un tipo de... Hai varios tipos de empatía. Unha das que teñen, se supón, que non sei como se chama ahora mesmo, pero é a empatía eso de sí saber leer o que lle pasa ao outro. Na psicopatía, supostamente, a persoa sabe o que sinte o outro, pero non o sinte. Non é unha... É por eso que son xente que pode manipular mogollón. E o que dis ti, por que non iba a poder ter eu empatía? Hai moita xente que di,
pois igual tes altas capacidades e podías ter moitísima empatía, pero pasouche algo e bloqueas a empatía. Falei cunha muller que traballa con nenos e ela di como lle ten que aprender a nenos a ser empático. Por exemplo, xente que traballa en psicopatía. A ver, en psicopatía, bueno, si asesinos e todo isto, do cinema e todo eso, pero que hai xente, o que se chama un psicópata encuberto, hai moita xente que, que é psicópata, vamos, calculase que hai un tanto por cento de persoas que son psicópatas. E feito nun libro, como se chama o de como tratar con persoas difíciles, falache como é preciso a diversidade. Eso tamén parece moi interesante, non? Como pois, un psicópata pode ser moi bo para certas profesións que se precisa non ter moita empatía para poder facer ben, desenvolver ben o seu traballo. E mesmo falando a nivel evolutivo como especie, esa forma de ser tamén é boa en plan de, bueno, pois antes de morrer, ou seja, voume asegurar a supervivencia, ainda que sexa miña, e como me decía unha amiga miña outro día, decíame, Judi, tú e eu seríamos dos de que se hai que morrer antes, morremos antes, seguro, para a empatía, non? Pero quedaría psicópata para poder seguir perpetuando a especie, non? O psicópata integrado, Mm. iso nas que falaremos de traballo e de emprego, pero nas empresas, a partir do segundo mando intermedio, hai moito psicópata integrado. Moitísimo. E é certo que non podes ter empatía. Eu fui un mando intermedio. Non podes ter empatía e ser un mando intermedio. Non podes ter sentido da xustiza e ser un mando intermedio. Porque dentro dunha empresa é imposible ser xusto e porque é insoportable ter que empatizar con todos os teus subordinados e con todos os teus xefes e facer aí de filtro do café reventas, dígomolo eu. É dicir, que é moito psicópata integrado. Eu estuve unha vez tamén nun posto un pouco tal e era jodido como poder compaxinar todo, non? Pero bueno. Non valemos para iso. Nós non. Bueno, eu despois xa tamén fixen proxectos no que estás arriba, supostamente, controlando todo, organizando todo, e sí que hai cousas que dixo, son moi perfeccionista, non lle podo exixir a xente ser o mesmo que son eu e tal, e deso teño que aprender tamén, pero non é o mesmo, eso, é o que diste, non é o mesmo estar, o mellor, controlar todo, porque eu xestiono cousas e intento que sexa o máis asambleario posible. Por exemplo, estou nunha asociación, en un grupo que estamos, intento organizalo, intento tal, pero tómanse as decisións máis ou menos entre todas, ou axudo, sí, ao mellor fago algunhas cousas de máis e tal, pero non... Intento que sexa asambleario dentro que tal, e mediar, e facer así cousas así, non? Pero, bueno, eso tamén é... Moitas veces dice que tamén altas capacidades gustalle liderar, non? Que teñen tendencia a liderar. Eu non sei se é porque moitas veces gustache organizar, porque controlas todo o que decías tú, ves o bosque dende arriba, e moitas veces para organizar algo pois é moito máis doado que se ves só pois, o árbore que tes ao lado, non? Que moitas veces organizar é un gran puzzle. Por exemplo, nas rodaxes, pois, é un gran puzzle de que tes que facer encaixar moitísimas pezas e canto máis control tes do bosque, pois é máis doado levalo. Pero, bueno, son... A min gústame, eso, ser líder, e dáseme ben. Pero non penso facer nunca máis na miña vida. Por qué? Porque para min emocionalmente é insoportable. Eu deixei aquel traballo cunha depresión ao xeito. Pois iso. Para min emocionalmente é insoportable porque nada sae ben, porque sempre hai alguén perxudicado, porque sempre hai un empregado que vai á rúa porque non chegou e eu sempre tiña a sensación de que igual tampouco cheguei eu, tampouco prestei a axuda necesaria, para min era
insoportable. Pero dáseme ben. Sí, pero Se bueno, tú... fose unha psicópata integrada, o que vai a... Mira, pois, mira, non dou, é que, sabes, a todos non os podemos ter, pero eu non o vexo así. Para min esa persoa é única, estaba aí, e para min era importante que fose adiante como os demais. Nada, moi duro, non sirvo para iso. Vale, pero porque estás falando dentro dunha empresa da que tú non tes Falo dentro dunha control. empresa. Claro, eu estouche falando do que si que estuve nunha empresa aí un pouco de tempo, nun posto así un pouco tal, entendo o que queres decir porque tampouco estuve moito, pero no que falo eu xeralmente son cousas autoxestionadas, claro. Cando fago cine tal e cual é un sitio moi autoxestionado, na asociación estamos moi ou seja, é unha asociación moi grande, pero este grupiño, pois autoxestionamos máis ou menos as nosas cousas. E aí sí que é posible leválo de outro xeito. Esa é a experiencia que teño eu, a verdade. O seja, que non descartes non poder, de algún xeito, organizar cousas ou... A veces gustache mandar. Bueno, non é unha cuestión de mandar, senón de organizar ou de... Porque ves moitísimas cousas que outra xente non, ao mellor, Non é costalle máis. mandar, é liderar. E, de feito, mira, eu cando estiven 10 anos sin traballar, e cando volvín ao traballo, estiven con un coach e fixen unha labor que el me pediu era, tiña que falar con xente que foron xefes meus, xente que foron subordinados meus e compañeiros meus, e que eles me dixeran que puntos fortes e fracos tiña como compañeira, como empregada e como xefa. E chamoume moito a atención que aquelas rapazas que traballaron comigo e eu era a xefa de grupo, chamoume moito a atención o que elas dixeron, máis que o que dixeron os compañeros e así. E sempre me quedei con unha cousa e leveina aí e dicían, porque ti, cando surxía calquer problema, primeiro buscabas a solución e despois falábase para o futuro. Nunca perdeches o tempo na bronca do medio. Sempre buscaches a solución. E chamoume a atención, porque igual eu non era consciente. Non? É dicir, veña, vá, tranquilos, vai a cagada que fixo, sabes? Dis, madre mía, cainos o pelo. Vale, pero vamos buscar unha solución e despois xa veremos o que facemos. É certo. E claro, como pasaran anos, esta xente despois tivo a oportunidade de traballar con outra xente, sabes? É dicir, ostras, a bronca do medio ti sempre a saltabas. A min dáseme ben dirixir grupos de traballo, teño clarísimo que sí. Sí que se me dá ben, pero non quero. Que nadie me chame. Di aquí o xefe, solucionase e aprendese do erro. Home, aprendemos a hostias, xa o sabemos. E hai xente que nin así, pero bueno. E ás veces tens que meter moitas hostias para aprender do erro. Pero este día que falemos de o traballo, imoslle dar voltas a estes asuntos que teñen volta, teñen. Sí, ten chicha. Sí, porque, bueno, antes de anticiparnos, non, pero hai, eso, altas capacidades e o tema de autoridade, o traballo e tal e cual, aí hai moita chicha, xa falaremos noutro programa, e a ver se apunta Iria Bouzas, que estuvo con nos outro día, interesalle tamén ese tema. No caso de que falábamos, non, do narcisismo e tal, eu no meu caso, eso, foi como, claro, progresivo ata darte conta de mil cousas das altas capacidades, da hiperempatía, da xente que non... Eso, o de mentir, non? Por exemplo, eu decía, joder, é que a miña nai ensinoume a non mentir, pero non me dixo que era ela. Sabes? Tiña que decir que non ia mentir a ela, pero que aos demais sí que lle podía mentir. E lín nun libro que puña sobre altas capacidades e decía que unha persoa con altas capacidades pode mentir, pero non quere, non é capaz, non? A ver, o rubrita, iso notase en situacións de emerxencia. Se hai xente que toma o liderazgo e xente que queda inmóvil. E dependerá tamén da emerxencia. Porque, por exemplo, no caso da psicopatía decían, non?
que para o control, se hai un caos, pois unha persona sen empatía ben para pôr un orden así, ainda que sexa máis totalitario, porque a mellor nese preciso momento precisase eso, non? Ou o mellor, en outro caso, o mellor pode quedar paralizado a persoa, non sei. Creo que depende, bueno, como sempre todo, depende dos Un matices. psicópata, en caso de emerxencia, está ben, porque é capaz de decidir quen ten que morrer, por exemplo, cousa que eu non podería facer. Digo, mira, vou morrer eu porque esta decisión é mellor morrer que tomala. Un Claro, por psicópata eso. sería bo para iso. Sí, nese caso sí. Por eso digo que ao final cada un ten o seu espazo, non? E que a diversidade, pois, é tamén importante. Eu no caso tamén, eu a primeira, claro que foi todo un proceso para enterarte das cousas e tal. Eu acórdame a primeira vez, pois, antes de empezar con psicólogos e todas estas cousas, fora unha coach, porque dábame medo, non sei, o porme diante dunha cámara, dábame moito rollo. Eu estaba intentando, ademais, empezar a traballar de modelo, que non me pega un carallo, pero bueno, vin aí unha oportunidade e Dío, aí miña amiga, dío, és e modelo. sí, pero levo 6 anos traballando deso, ca coña. Pero antes tuven que facer un exercicio bueno, fun a coach, non? Di a Lovera Today, unha medicina de triaxe 100% efectiva só podería facer unha persoa con psicopatía. Medicina de triaxe, non sei que é eso. De triaxe, o que dicía eu, é dicir, decidir quen, a ver, quen se salva, quen queda dudoso, Sí, e estes, vale. tío, dalle unha patada e botaos polo barranco xa. A que se atende Sería primeiro. así. Sí, é que din que eso, que hai que para certas profesións que se piden perfiles máis con tendencia a psicopatía. Pois é que hai sitio para todos, non? Porque ao principio eu teña un pouco de rexeite, obviamente. Eu, bueno, primeiro eso, fun ao coach, non? Porque, Google, porque lle teño medo á cámara, medo ao rexeite, tal. E dixéronme, vete a unha coach. Eu fun a unha coach. Só fun un día. Tan lista non serei, pero chegoume. E a tipa díxome, bueno, fixeme unha pregunta que bueno, fodeume a mente, perdón. Porque dixen, joder, é que como se tuvera varios roles, non? Judith, que Judith é unha merda pinchada nun pau. Judith Casas, que traballadora sacrificada, bla, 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 agora modelo. Estou, ou se veiseme a pinza, dime, non, é un rollo de roles, todo o mundo ten roles, non é o mesmo a persoa cando exerce de nai, de irmá, de profesora e de alumna, por exemplo, non? E a última pregunta que me fixo rompeu os esquemas porque me di, Judith, que lle ofrece as outras? E foi como se me deran unha hostia ou dúas ca man pero aberta e dis, hostia, a ter os pés na terra, a humildade, dende ese día dime conta que me odiábame, basicamente. É dicir, que non me valoraba nada. E a partir de aí empecé a, pois, investigar máis cousas. Que pasa? A raíz de fai 3 anos e medio, unha persoa, pois, empezou a tratarme mal, empecé a ir en picado para baixo, aparte tamén de sufrir outro tipos de acosos, isto foi no plano máis laboral, pero tamén tuve despois xa, teño un patrón en amizades, por este medio rexeite, non? Que deixo entrar a calquera na miña casa, non me veña, tal. Entón non fago ningún filtro, nin nada. A raíz de aí, bueno, empecé en picado para baixo, tal, acabei indo bueno, a primeira psicóloga era da Seguridade Social, debíame de ver mal para mandarme, o que sei. Pero, bueno, a Seguridade Social vai como vai, entón que ir a unha privada, foi a muller que me dixo das altas capacidades e tal, e logo xa fun a outra polo tema xa das altas capacidades. Pero, claro, a raíz de todo eso, vas vendo toda a merda tal, e cando a das altas capacidades, dicir, hostia, da empatía, ver que tú non tes a mesma empatía co resto, xa che fai, e claro, cando eu vin que existía xente, eu non sempre xustificaba a xente, dicir, bueno, esta persona mellor compórtase así, pois porque o pasou mal, porque para mí sempre foi a sociedade como o enemigo, non? A enemiga da sociedade, hai xente que sí que se porta mal, pero bueno, joder, coitado, o mellor pasoulle algo, o mellor tratarono mal, tal. A persona que a mí me estuvo acosando, polo que eu empecé a baixar para baixo, é unha persoa que sufriu maltrato na infancia. E hai unha cousa que din, non, moito das altas capacidades, polo tema de empatía,
e xente con narcisismo ou mesmo psicopatía que é como un imán. Por qué? Porque a persoa de altas capacidades que a súa empatía nota que algo lle pasa a esa persoa, non? Un narcisista, chamanlle de feito moitos perverso narcisista, non? Ves que tal e queres axudar, porque tes este rollo no código xenético de querer axudar, que eu ás veces digo, se eu non teño nin descendencia nin hostia, que máis me dá o que pase no mundo, pero como que tes, se podo facer o mundo mellor, pois bueno, facer, se podo axudar a alguén, non sei, parece que estou programada para eso, hostia. E claro, meteste ao final, intentas axudar a unha persona que é imposible de axudar, porque é imposible, e ademais esa persoa aproveita o rollo e empeza o que se chama un ciclo, as fases bueno, que hai como 4 fases no rollo narcisista. A persoa ao principio pode ser maravillosa, un príncipe, unha princesa, e dame igual, que sexa no curro, que sexa relación familiar, que sexa amorosa, eso. Entón, cando xa te teñen atrapado, non? Empezan a facer luz de gas, é que todo moi sutil, non? Empezan a minarte a autoestima dun xeito brutal. E claro, eu non sabía que existía xente así. De feito, por exemplo, a min eu non minto. En tal caso non che direi a verdade, omito as cousas, pero non che vou a mentir. O sea, así as veces que tuve que vime obligada a mentir e síntome mal. Non me, ou seja, é horrible. Entón, pero hai xente que min, ou seja, xeralmente, como di unha amiga, Judi, minte todo o mundo, non? Pero flípame, claro, como despois xa vendo entrevistas a xente con psicopatía que falan abertamente do tema, un narcisista e tal, din, non, pois minten para meter cizaña, porque se divirten jodendo a xente, o persoal, falle gracia, punto. Claro, para min aprender que había xente sen empatía ou mesmo porque antes teñas bloqueada, como no caso pois, ou porque teñes unha autoestima mala, como no caso do narcisista, como unha psicopatía porque o teu cerebro pois, ten a amígdala máis pequena e non sei que, non sei canto, e tal, flípame. Entón, cando esta xente, de feito, unha amiga tamén decía que a súa psiquiatra lle decía a ver, por que pensas que as máquinas tragaperras enganchan a xente? Porque lle dan premios de vez en cando, non? Entón, esta xente dache unha de cal, unha de area, malla, ou seja, vaite fundindo, e enriba, tú como víctima sinteste culpable. O seja, é unha movida, que te sintes tú culpable de algo, culpa miña por isto, ou serei porque non me din conta. Bueno, é unha espiral, e ademais que a xente non o ven de fora, porque igual esa persona se relaciona igual con todo o mundo, pero sempre hai, claro, un perfil, xente empática, xente complaciente, medo ao rexeite, por exemplo, e non, claro, non pos límites. Decíame outra amiga, decía, Judi, claro, é que cando coñeces a unha persoa, primeiro que tens que facer un límite, porre un límite para ver como contesta. Eu non por límites, non sei como resposta a xente. Cando pos un límite, dache información desa persoa. E de xeito din que a palabra máxica para ver quen é narcisista é decir non a algo, non? É como a palabra máxica. E é verdad que eu, xa a raíz de moitas cousas, pois fun observando amizades, teño un patrón de amizades narcisistas, e de feito teño amigos que me din, Judi, é que os atraes. A sorte como deixo de entrar a todo o mundo, aparece xente variada e xente maravillosa tamén. Pero claro, xente que te mella autoestima, pero mogollón. Bueno, fala tú, que estou falando moi. Eu teño un máster en narcisismo. É certo que non son o sea, a quen van a rimar? A quen ten vontades de coidar, de querer, de axudar, a quen se preocupa. Eu veño aquí saindo dun loito, e xo sábeo, do meu último narcisista. Hai tu primer narcisista, chispas, que o ter seguro xa na escola, de pequena, e logo está sempre o teu último narcisista. Eu veño saindo dun loito do meu último narcisista. E o narcisista, o meu último narcisista era un narcisista pupas. Hai narcisistas moi agresivos, moi violentos, pero este era un narcisista que eu xa tiven outra amiga que era deste estilo, que todo lle sae mal,
todo lle vai mal na vida, non pode máis, tan boa persoa e todo o mundo o trata mal, todo mal. O narcisista, sexa violento ou non, vacíate, consúmete, absórbete, porque ti, eu xa teño esa bondade, que o digo moitas veces no Twitter, que a xente di que eu son boa persoa, digo moi á lixeira. Eu estou sempre activa na vida para que todo mellore, para que todos estén ben. E daquela esa persoa percíbeo e ven co seu pupas, pobre, todo mal, todo lle saiu mal nesta vida, todo, e acaba contigo. En realidade é cruelísimo acabar con alguén así. Eu viña pensando hoxe, pásame o que a Xu, non? Eu abro vide a min, eu presupoño a todo o mundo bondade e boas intencións, daquela encontro a veces xente como a Xu, eu a Xu, gracias a falar con descoñecidos, senón na coñecía. Encontro como esta outra persoa. E hoxe viña pensando e digo, pero no fondo, eu digo, dixeno moito últimas veces, digo, eu son unha super persoa. As persoas que temos esa empatía, que nos move esa bondade que se convirte en compaixón, e a compaixón é o top da bondade, porque xa non é son boa e sinto que as cousas están mal, senón que algo me move a preocuparme, a facer porque esteas mellor. E isto un narcisista gózao, tío, porque ele está aí todo e ti, non te preocupes, ai, non te encontras ben, que queres? Fágoche croquetas, lévote no coche, ti déitate que che poño a lavadora. É dicir, é esta cousa, este preocuparte. Pero hoxe pensaba, digo, hostia, somos superpersoas, porque sobrevivir aos narcisistas é moi duro, porque falábamos ao principio da hipersensibilidade, e pártese a alma, revéntase a alma, e cando marchan, pódelos botar, eu non sei aos demais, a min márchanme, cando xa non necesitan máis. Cando marchan, estás agotada, é dicir, estás agotada. Hai unha cousa que pon no libro, que a falei á tarde con Xu, que é canto maltrato, canta desa crueldade pode aguantar unha persoa como a nós. E non aguantas sentindo que estás aguantando. Aguántala sentindo que faz o que tes que facer, porque as cousas fanse así. A xente hai que quererlle ben, coidala, estimala, preocuparse, escoitala, aínda que eles nin te queiran, nin te escoiten, nin te estimen, porque ti tes xa todo eso. E, de alguna forma, ti xa tes tamén ese amor para ti, eses coidados para ti, e esa máquina dentro que te move. Eu son esa persoa. A min, os narcisistas márchanme. Non os pillo ata que marcharon. Bueno, menos o que foi o meu marido, que a ese si o pillei, foi moito tempo. E digo, somos superpersoas. Eu síntome, o que dicía antes, síntome un ser superior. Digo, porque, en serio, pasar todo iso, facelo con amor, con cariño, con sacrificio, mirando con vos ollos á persoa, e logo sobrepoñerte, e ser ti, e abrirlle as portas a quen veña, hostia, a ver, somos superpersoas, eu digo, estamos deseñadas para un mundo ideal. O que pasa é que o mundo non é ideal, é o que digo sempre, somos incribles, somos persoas maravillosas nun mundo de merda, e temos que vivir con iso.
Pero bueno, que isto ao final tamén trae moito sufrimento, porque eu acórdome, decíalle á psicóloga, porque o momento que eu estaba obsesionada ca morte, vale, dis, bueno, es que os galegos ao final a morte tal cual, sabes? Pero obsesionada tal, feito eu metime a parte tamén a medioterapia nun taller de comedia, e dicir, pois mira, xa se non me salva o humor, pois non me quedan tal. E fixen, o meu primeiro monólogo foi do suicidio, que a xente parecelle como o meu profesor, é que empezaches un pouco por arriba, tal cual, tes que falar de cousas máis. Bueno, pois non, eu preciso falar desto. Eu dicíalle a psicóloga, a ver, que eu non sei por que estou obsesionada con isto. Digo, pero se teño o traballo ahora mesmo, a xente do meu entorno ten saúde, na casa estou ben, por que estou pensando nesto? Dicir, eu non me daba conta que eu, claro, despois xa dixeronme que estaba, bueno, dixeronme que estaba deprimida, pero eu non aceptaba que estaba deprimida, porque decía, pois eu vexo a xente fatal. Decía, pois será porque a xente despois da pandemia, pois a xente está mal, eu estou mal porque a xente está mal, e como teño empatía, pois estou collendo toda a merda de todo o mundo, tal e cual. Pero é que coidado, porque claro, hai outro libro que a min, despois dese acoso que sufrín durante 3 anos e medio, tuven que, aparte de psicólogas, pois eu tamén era que algunha cousa que me día psicóloga, eu lía un libro sobre o tema, etc. Eu son moi así. E había un libro que lín, que era algo así como O cerebro leva conta, son non sei cantas páxinas, 300 ou 400, non sei. E só lín para aprender, o que precisei nese momento foi escoitar que hai xente que cando está ferida, pois que fai? Pois dana a xente. É dicir, un 30% da... Bueno, isto é un dato que non sei se buscadeo, vale? Isto estamos de taberna. Un 30% da xente maltratada maltrata. E isto parece importante porque, primeiro, noutro libro, no das persoas difíciles, decían que hai unha epidemia de narcisismo, entendo que as redes sociales fomentan este individualismo, fomenta, e por outro lado, ollo co rollo victimista, porque tú falabas agora, hai tipos de narcisistas, eu sufrín unha persoa narcisista que agora dome conta agora que sei, porque cando xa ves que existen e xa ves como funciona un, empezas a ver o resto. Pero para min eu non os distinguía. Vou picar, eu sei que vou seguir picando. O libro ese, eso, decía que a xente ferida, hai tipos de narcisistas e un deles é o victimista, non? O de non teño amigos, todo tal. Bueno, eu estive intentando axudar a unha persoa mogollón, hasta que Es vin que que unha persoa puxo un límite, unha persoa complaciente, e montou un pifostio dende, o sea, nada empático, estamos de taberna. Entón, non, pois, a ver, flipei. Entón, xa te das conta e dis, non, é que non sei como dicilo. Bueno, da igual, que me estou aturuxando. Pero despois outro Mira, libro que, o último que digo, un libro que a min, bueno, maravilloso, foi a través dun podcast de forma semanal de Isa Calderón, creo que fora, El acoso moral, de Marifrans Irigoyen, foi a hostia lelo, porque unha das cousas que che din co tema narcisista, claro, que se a túa familia é complicado, non? Sobre todo se un pai ou unha nai, pero para min ler este libro axudoume moito e tamén para entender por que eu non me vía, pois, ou sexa, cando es víctima e tal, pero bueno, que hai que ter cuidado tamén, que porque unha persoa diga que está mal todo o tempo, joder, pois, sobre todo se es moi empático, cuidado. E outra cousa que quería avisar e tiña apuntado, vale? Ollo, isto escoiteno dunha psiquiatra con altas capacidades que controla o tema e di, ollo con psicólogos, terapeutas, psiquiatras que son narcisistas ou teñen psicopatía porque che funden a alma. E o tema líderes espirituales, que aí xa sabemos máis por temas sectas. Ollo con esa xente, o sea, que o teu hai que poden estar en calquer lado. Tamén vos digo, ollo ao rollo activismo. A mí me como unha persoa do activismo. Chegou a difamar, contar mentiras. E unha cousa que quero decir, que unha cousa que aprendín eu, era porque eu era das típicas que tú me escribías e eu che contesto ao momento, etc. Non contestar é unha opción superválida, non contestar mensaxes. Outra cousa que aprendín é, eu son unha persoa que sempre me xustifiquei porque non teño nada que esconder, e iso é horrible. Unha persoa, aínda ben fai pouco,
cando unha persoa lle dá ese rollo ira narcisista e atácate, tú vais a intentar xustificar que non era ninguna mala intención, é peor. Este tipo de xente colle esas cousas, cando tú te xustificas xa estás dando pé a que o volvan a facer. A xente que pon límites, esa xente non vai porque saben que non poden. Teñen límites, non o podo controlar, pero a xente complaciente que non sabe dicir que non, ollo, porque eles veno e aproveitanse deso. Bueno, son consellos así que fun collendo e é maravilloso. Despois o importante, o contacto cero que tanto din. Eu, por exemplo, para saír dunha amizade narcisista, non puiden sola, intentei, bueno, para mí foi como deixar unha relación calquera, de amor ou que sexa, é unha persoa que era moi importante para min, entón, claro, non queres que cambien as cousas, pero non queres que haxa contacto cero. Eu non foi posible superar esos, ou seja, facer un contacto cero se non é por persoas alleas que me axudaron, non unha, precisei máis, vale? Porque, bueno, falo con esa persona, a ver se igual cambia, pois igual cambiou, igual non sei que, non, olvidade, é que non. E daste conta, eu agora que xa empecé a facer o contacto cero, que pensei na miña vida que non iba a poder, o alivio que teño. E creo que a miña autoestima está mellorando tamén simplemente por non ter no meu entorno persoas que me mallaban a autoestima, con comentarios que parecen inofensivos, pero que ten un trasfondo brutal, brutal. E vexo tamén xa cando se o están facendo outra persoa e todo, intento avisar, pero ao final os hostes temos que leválos cada unha e ir aprendendo. E perdona que che cortara. Non. Isto que dixeches é, o contacto cero. Ai, mía, o narcisista nin nada. Nin velo, nin permitir que te vexan, a ser posible. Cousa moi difícil cando estás na rede. Aí, sabes? En plan, que non te vexa o narcisista, está vendo tan listas non serán, ou calquera cousa destas. Non o creo tampouco. Pero si, o narcisista volve. O narcisista volve. Volve por... No momento, eu diría que hai un momento no que o narcisista te consumiu tanto que ve que non vai aí, marcha, irá a consumir a outro lado, sabes? Así como a droga. E no momento, ou se te ve ben, por iso é importante o contacto cero, porque se o narcisista te ve que remontaches e estás ben, volve. Volve cando esteas ben. De feito, eso a última fase o que lle chaman o hoovering, non? A aspiradora. Non, sempre volta. Eu flipo, porque eu, claro, a raíz de saber desto, empecé a observar a esas persoas que algunhas xa me quitei de enriba, como facían as cousas, non? E ademais son crueles, son persoas moi crueles, saben onde ir a facer dano, que obviamente eu sei como facer dano a unha persoa, pero non son capaz, porque pola miña empatía, se eu lle digo algo cruel a unha persoa, aínda que, pues claro que se me ocurre dicir a crueldade, pero é que me vou sentir mal decirlle a unha persoa algo cruel, porque non me vou sentir ben. Voume arrepentir a un momento de estar dicindo eso ou de facer dano a alguén. Que eso non quere dicir que por moita empatía que teñas non lle fagas dano a xente. Claro que lle facemos dano a xente igual. E moitas veces porque ni siquiera estamos falando, temos a mesma comunicación. O sea, porque nos vemos, eso, tes outro tipo de frecuencia para ver as cousas. Pero eso que chama o do hoovering, a mí flipoume porque denótame, ou seja, nada de orgullo. Non, eu non sei se a min alguén, non sei, algo de orgullo teño se tú me rexeitas, non? A min, a mellor, cando me gustaba alguén, e digo, non me convén, vou dicir que estou interesada nesta persoa, e xa se me rexeita, teño orgullo e marcho, sabes? Non vou quedar por aquí a velas vir, non. A ver que di Orugrita. Non son a facer dano que van a mancar onde máis doe, si. E iso é o que máis prazer lles dá. A mí pasoume unha vez que me dixeron unha que, claro, que quedas en riba con eso na cachola e que che... acórdame ao paso, nin contesto. Que maravilloso de non contestar, non? Cando alguén se pon en plan tal. E os 2 días a aparecer facéndose a vítima, ai, que fixeches isto e non te acordaches de min, e non sei que, dis... Como, cona? Sabes, pasas de decirme fai 2 días unha cousa super cruel
porque che dixen que non podías vir a visitarme, porque tampouco te deixaban entrar nesta casa, hostia, pois estamos en pleno dunha pandemia, e aos 2 días estásme poñéndome caras de ai, non eres a miña amizade porque non sei que. Hola? É que o narcisista é unha persoa sin autoestima. E xa non é unha cuestión de orgullo que decías ti, é que non teñen dignidade. Non teñen dignidade. Porque hoxe eu estou pensando no meu narcisista. Bueno, que cousa. A min dame mágoa. Choricando que todo estaba mal, que todo iba mal, que estaba de baixón, e logo ao tempo enteraste que só estaba mal para ti, non sabes? Depois estaba ben para outras cousas, estaba, bueno, de maravilla. A min isto pasoume con unha amiga que era tamén este narcisista pupas, que tamén estaba mal, e ti desvivíaste e tal, e despois, ai, o domingo fomos moi ben o pasei. A ver, pero non é que estás tan mal, Irma, é dicir, porque ben, e diste, xusto, que non tes nin dignidade, cala a boca, non me veñas choricar, andas por aí de perreo, estás feliz, tío? Pois tate, pero non veñas chorar. Non queres compartir a felicidade comigo? Pois moi ben. Non, é que ti eres, para o pupas eres un contenedor do lixo. Un pouco donde bota, así. E para o outro eres, bueno, ao final nútrese. É verdade o que di Orugrita, é que lles dá, disfrutan de lastimarte. Disfrutan, e iso é... tema de envexa. Fíxate tú. Teñen envexa. Eu, claro, non entendía porque digo, eu víame como unha merda pinchado nun pau, joder, sabes? E entón, cando de repente dis, bueno, empezas a ver un pouco, dis, hostia, pero ao final tú tes moi distorsionado como es ti, pero como te venden de fora a xente? Claro, tamén me fixen plantexar que é envexa, porque pensei que teña envexa en algunhas cousas, pero creo que sentía injustiza. Non isto todos conceptuales, pero bueno. Envexa, ti date conta que o narcisista busca en ti aquilo do que carece. Sí, e de feito, hai unha cousa boa. Se coñecedes narcisistas, hai unha cousa boa. Ao redor desa persoa ten que haber persoas maravillosas. É unha cousa que me quedo de... Sí, mira, a ver, di a Loberia Tudei, vese que o narcisista pupas é o que mellor llevas ti, Eva. Sí, mire, eu narcisistas pupas sempre teño algún de volta. Ás veces chámolle Jos Manueles destes, que eu publico no Twitter. Fíxenlles a compra, axudeilles con mudanzas, fíxenlles de comer porque estaba enferma ou de baixón sen ánimo. Escoitei, estando eu, ao mellor en situacións moito máis desfavorables, como, por exemplo, estes últimos anos, non? Escoitei porque, claro, é que, pobres, sabes? Si, eu, o pupas, os narcisistas pupas, asignamos a min, quen sexa que asigna os narcisistas, todos para min, porque eu actúo de oficio, son empática de oficio, aquí a su servicio. Di Ludete, eu coñezo unha narcisista envexosa a máximo nivel, pero está en relación con ter autoestima e imaxino. Eu creo que estás a falar do narcisista de tipo extrovertido, que lle chaman. Este é moi fácil de ver, vale? Soen ser xente máis superficial e tal, e son os de sempre todo ben. Ai, que tal? Todo ben, todo maravilloso, é flipante. Nunca, o sea, a ver, as cousas non son nin todo ben, toda a túa vida, nin todo mal en toda a túa vida. Hai baixos e altos. Entón, ese rollo de todo ben en plan, ai, pero cando pasa algo malo que para ti é mellor, eu que sei, ai, pois aquela persona non te invitou a cumpleanos, non? Ai, por que fulanita non te invitou a cumpleanos? Ai, mira, mejor, porque tiña que non sei que, como, hostia, dalle a volta dunha forma de decir non, a ver,
isto jodería a calquera, pero tú no, maravilloso, maravilloso, é como darlle a volta a todo. Pero esos son moi fáciles, moi fáciles de ver, a verdad. É que hai A mí non tipos. me arriman esas, porque non encaixa. Eu son de pupas, E hai unha cousa pero tamén, sí. que unha cousa que aprendín tamén é, joder, porque a min pasoume de estar jodida, estar escoitando a xente jodida, que non vou compararse máis ou menos. Pero tamén me pasou de calar cando a min me pasou algunha cousa mala e non dicirllo a esa persona porque sei que está nun proceso de depresión. Entón tamén temos que, xente en xeral, dá igual que teñas máis ou menos empatía, aprender tamén cando compartir certas cousas, porque se unha persoa está mal, o mellor non é preciso, e se sabes que esa persona é empática, que lle contes certas cousas. O mellor hai que esperar outro momento porque mellor non lle ven moi ben agora mesmo ter emocionalmente contaxiarse desa empatía. Tamén lín, é unha casa fago, digo, non vai a ser que a miña parella sexa narcisista, non o vexa. Decían que aún, pero non sei se é verdade isto, pero bueno, eu cada vez que bostezo, fíxome se contaxio a xente. Porque se tes moita empatía, sí que contaxias máis. Non sei se é verdade, Neuronas se hai espello, xente que o se saiba, que chaman. mo diga. Neuronas espello. As persoas moi empáticas temos si esa tendencia máis a contaxarnos e incluso de coller os xestos da outra persoa, a forma de enunciar, como para... Temos a capacidade de conectar mellor pero esas hormonas, Dios mío, esas neuronas espello, tamén son esas nas que eu digo, eu podo ler a xente, eu podo sentir o que sinte a xente. Por eso a mí, por exemplo, un narcisista pupas destrózame, porque un narcisista pupas ten pupas de verdade. A persoa sufre de verdade. Os narcisistas son persoas moi infelices. E a min, eu énchome de todo iso, voume enchendo de todo iso. E depois, cando xa estou chea deso, por iso digo, era o contenedor. A min esas outras, as que dilo de tea, a min non me arriman ben, porque son xente que lle gusta moitísimo, o pupas non lle gusta destacar, é moi discreto en sociedade, pero esta outra é xente que lle gusta moito destacar. E eu son unha competidora nese sentido. De feito, eu a veces cuestioneime, serei unha narcisista? Porque chego aos sitios e claro, parece que chamo tanta atención, pero non son. Estade tranquilos, podedes ser amigos meus, chamádeme todo, que eu non son. É que, de feito, cando leo cousas de narcisismo, digo, empezo a ler e digo, ai, isto fago eu. E chego ao final do artigo e di, a ver, se te sentiches identificada con cousas de aquí, non és narcisista, sabes? O narcisista non sabe que é narcisista. É moi difícil que unha persoa narcisista saiba que é narcisista. E, de feito, hai xente que di, a ver, vou vos explicar isto en vídeos, pero coidados empáticos, porque vades pensar que sodes vos. E non, aquí empatía controlada, porque vamos falar de narcisismo e non queremos que pensedes que sodes narcisistas. Eu, de feito, a miña psicóloga preguntei, son narcisista? E quedou pensando. Eu dixen, e dime, no, porque tú tes moita empatía. Eu, vale, sabes, en plan, dixen, a ver se son unha narcisista. E, de feito, é bo ter un pouco narcisismo. Eu teño que traballar para ser un pouco máis narcisista. Di a Luz de Tea, a empatía é como a hipocondría, pero en psicología. Sí, parece que te quedas todo xa. Bueno, agora para rematar, pois eso, que coidarse desta xente, desta xentiña, e se ti tes rasgos, pois non o vas a ver, non os vas a aceptar, eres maravilloso e maravillosa, e maravilloso. Nada, quédanos que 3 minutiños, queredes que o Menos. Adiós. Adiós. Luz de Tea, dime un número do 1 ao 205 que fixen un listado, ela sabe, de cousas que fixen na miña vida, a ver que sai. O 33, vou a ver que teño apuntado no 33, esperade, a ver. Onde teño o rato este? A ver, 33. Curso de italiano básico, no 2021. Fixen un curso de italiano básico ano pasado porque me deu por aí, o 33. E teño título, sí, teño título porque o ano pasado e teño aquí con outros títulos
pero teño títulos perdidos que non sei onde están. Por exemplo, a ver, o 199, que dixo a Eva, 199. Curso de manipulación de alimentos. Venció, duraba 10 anos, non sei onde está, traballei nunha pastelería cando empecé na universidade e tuve que facelo, e que aprendín. Non teño, ou seja, non podo demostrar que o fixen. Si que te traballei A nunha mí pastelería. pareceme mal, eu quería que me saíra, eu sei cousas que fixo, quería que me saíra outra cousa, non o curso de manipulador de alimentos, tamén o fixen eu. Bueno, pero mira, sabes que aprendín aí? Que a sangre íbase con auga fría. Eso fixeno fai case 20 anos. E dixen, bueno, cando me mancha aí ca menstruación, pois mira, con auga fría, sabes? En Non plan lle de, botes non o quente, sabía, que se... pois aprendino aí. Sí. Toda mancha proteica ten que ir con auga Claro, fría. claro, pois eu non o sabía, ata que fixen algo aprendín, acórdome que aprendín. Ao 97, dilo de te ao 97, teño posto 59 directores de cortometraje. É un libro sobre directores de cinema, eu saio no libro, pero bueno, que tuven que contestar a unha entrevista. Era unha entrevista e tiven que facela, pero eu saio nese libro porque eso, son directores de cortometraxe, eu saio ali. Eu ollo cos vampiros 96. energéticos, moitas grazas. Pois sabes que é Moncho País? Eu adoro os vampiros, tuve unha época super de ler de vampiros e digo, a ver se por eso se me voume a todos os narcisistas por aí, en amizades. A ver, Orugrita do 16. 16. Modelo, aquí poño modelo, pero neste caso non é no curro que teño, que levo 6 anos. Fixen de Libra para creo que se chamaba ela Jaramagota, bueno, Jaramago non sei que. E fixen de Libra, ela facía como que así un pouco fantasiosa a fotografía, e fixen de Libra, porque había Piscis, había todo eso, e minto como de Libra, pois mira, fixen eso que foi unha tarde da miña vida, pero tamén fixen eso. A ver, di o 123, a ver se acerto con algo do que quero que digas. A ver, se non dime, digo, 123. Un videoarte que fixen con outras colegas, Mora, no 2002. 2002, Mora. Fixo cousas moi guais, pero nas digas que despois din, demóstrao. Non, xa, non, de feito, unha das cousas fixen un curso no Mundo, no El Mundo, e non me acordo, ou seja, acórdome de que estaba o Miralles, nos deu unha das charlas, lembro a xente super pelota, pero non me lembro de si, non sei ni onde terei o título. Un curso que fixen da Comunidade de Madrid de publicidade, pois cando empezaba na universidade, claro, e que ao final teño 1000 movidas feitas, e que poñémoslle deberes á lobeirada que tenten facer a súa lista. A ver, eu son un pouco friki, porque tiña aí a emoción a toda e dixen, teño que usar esa enerxía para facer algo. E porque se me van olvidando cousas de todas as que fago, pero porlle deberes non é moi de follones, non. No, pero a idea da lista de cousas que se fixeron, que poden ser eso, dentro do curso de manipulador de alimentos, ata un proxecto que fixeches cunhas amigas no instituto, eu creo que a todos nos manda unha imaxe mellor de nós. Incluso dentro dunha empresa, en que proxectos traballei dentro desa empresa? Sabes, que non é dicir, estive 5 anos nunha empresa, que facías? Pois fixemos, pois dame igual, pois mira, o ISO 9001, que non lo concederon aquel ano, pois eu traballei pois na parte do que sexa, de contabilidade, de facturación. Ostra, facer iso, creo que a todos nos dá unha imaxe moito máis relevante de todo o que nós facemos. Facemos moitas máis cousas das que podemos incluso editar. É certo. Sí, Iso 9001, digo por min, porque eu traballei nesa parte nunha empresa, é tremendo currazo, e ti isto non o podes acreditar. Sabe, a ti a empresa non che di, pois, ela levou todo o tema daquela, PDAs, non sei que tal, para que nos aprobasen o ISO 9001, por poñer un exemplo. Isto ti non o podes acreditar, pero foi un currazo dentro do teu curro. É así? Sí, é que hai moitas cousas que non, pero eu dixen, agora vexo e digo, joder, teño que coller o LinkedIn e por moitas máis cousas das que teño feito. Porque sí, hai cousas que non poño porque eu mellor non teño bo recordo, pero joder, eu aprendín deso.
Ao final dis, joder, pois de aquí aprenden isto, de aquí aprenden aquelo. Eso. E que carallo era o que querías que che saera da miña lista? Esas cousas que foches a África facer cousas... Que estuve no puto Congo, sí. Sí, o Claro, docu, por exemplo, estuve o no anuncio, Congo cousas. cun traballo, que se para falar, eso cando falamos de traballo, igual, estuve nun traballo e ao final tuve que ir a África, nunca pisar a África e fun ao Congo. Eu estuve con ministros do Congo ali. Claro, ao mellor sí que teño que ter imaxes por aí e tal e cual, pero despois eu fixemos uns vídeos que foi para Fitur, para a República Democrática do Congo. Entón, eu podo pôr que fixen vídeos para a República Democrática do Congo? Pois creo que sí que podería pôr. E de feito, a veces poño, depende como teña o rollo marketing, digo, joder, é que non estou mentindo. Este como rollo aprende rápido, pois mira, se todo o mundo pon aprendo rápido, todo o mundo pon eso no currículum. Hostia, igual unha persoa con altas capacidades aprende rápido, se lle motiva o rollo. Pero, non sei, son estas cousas de marketing que, claro, minten todo o mundo, pero non son mellor, non podemos demostrar, eu non podo demostrar todas estas 200 cousas que fixen na miña vida, a maioría sí, pero moitas non. Tú eres sabes, é que se non entendes xa nin como funcionamos nós, é que o noso tempo, mellor, 5 minutos para ti, para min son 20, e dame tempo en 5 minutos a facer ou a pensar en 1000 movidas, simplemente porque teño o cerebro así, non é por outra cousa, que moitas veces tampouco é productivo, pero bueno, eso. No, porque ás veces precisamente nos 5 minutos do outro, para ti son 20, e pensaches 7 cousas, e 6 non valen para nada do que tens que facer. Tamén podemos enrocarnos en cousas nada productivas. Pero Sí. bueno, que, bueno, creo que xa por hoxe Son basta, menos 20. pasamos 5 minutiños, nada. Moitas grazas a todos as que pues, nos estiveron acompañando hoxe. Están o tan listas non serán @gmail.com. Se queredes tamén podes facernos preguntas que o mellor vos interesen saber, aínda que se xa unha chorrada, dame igual. Escribídenos. Que hagades preguntas, a verdad, que é máis doado. Así xa temos preguntas feitas e falamos desas preguntas, se queredes. Nada, queremos a todo o mundo, psicópatas e narcisistas incluídos, fan falla. A diversidade humana non odiamos, queremos que non sufra, porque nós tampouco queremos sufrir. E nada, cuidarse moito e vémonos nun meseciño. Unha aperta a todo o mundo. Chao.